Os días 3 e 4 de setembro, Porto do Son acollerá xa a 11ª edición da Copa de Fútbol do Concello Memorial Emilio García. A edición número 11 que se fai este memorial que leva o nome de Emilio García, que foi unha persona que estuvo moi vinculada ao club de Porto do Son de fútbol, tanto de cando deixou de ser o Atalaya hasta fai uns anos que morreu, pero que sempre foi un dos iconos máis importantes que tivemos aquí no fútbol e que do que a xente garda un moi grato recordo. Tomarán parte nesta competición os 3 equipos en categoría sénior do municipio, a Unión Deportiva Queiruga, o Porto do Son Club de Fútbol e a Sociedade Deportiva Xuño, xunto co Club de Fútbol de Noia como convidado. A primeira semifinal, a partir das 5:30, enfrentará o Noia Club de Fútbol co Porto do Son Club de Fútbol. A segunda semifinal, a partir das 7:30 da tarde, pois vai a enfrentar o Queiruga e a Sociedade Deportiva Xuño, e a final se vai a celebrar o día seguinte, o domingo día 4, a partir das 18 horas, no campo Emilio García tamén. O presidente do Club Noíes quixo agradecer ao Concello sonense o convite para participar na Copa. Aproveitou ademais para adiantar que están a traballar na organización dun torneo circular entre os equipos de toda a ría Muros Noia que podería celebrarse a finais de setembro. Queremos en vindeiras fechas reunirnos con todos os clubes da ría de Noia Muros e intentar organizar un torneo que sea fixo nas datas, pero que sea circular nas diferentes sedes, intentar darlle promoción ao geodestino ría de Noia Muros e intentar aproveitar o fútbol base e o fútbol 8 nos diferentes clubes que temos, como poden ser os compañeros do Xuño, Porto do Son, Nos Noia, Outes, Esteiro, Muros, Carnota e posiblemente falaremos que sería a cabecera de ría, que sería Guiño e Carreira, para poder facer un torneiño entre eles.